Moi boa xente, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar. Hoxe toca comezar con feliz ano 2026. Ríome porque, claro, eh, este é o primeiro programa que se emite no 26, pero este programa está sendo grabado o día 2 de decembro do 2025. Onte gravei o que vai a ser o segundo programa do 2026. Non deixa de ser curioso estar falando de ano novo, pois cando todavía non rematou este ano e dicíame o convidado de onte, que bueno, xa ides a ver quen é, que Roura, o segundo programa de 2026, e dicíame, hai que dicir feliz ano, tal. Claro, eu dicía, joder, sempre temos a dúda, non? De atacándose se di feliz ano cando xa estamos no ano concreto. Neste caso, claro, dicir feliz ano con tanta antelación, aínda que vos estades vendo cando toca, pois faise raro de carallo. Pero xente, como digo, primeiro conversa do 2026, ano novo, e que mellor forma de comezar que cun novo proxecto galego que estrena EP, que se presenta como novo na nosa industria, con caras coñecidas, pero que novo nome, nova temática, novas letras, novo todo, novo sonido tamén, e me facía ilusión comezar desta maneira porque creo que é a mellor forma de darlle benvida a un novo ano e darlle benvida ao noso convidado, a mí, que hoxe temos xente con nos a Tona. Como estamos? Moi boas, tío. Hola, ¿qué tal? Bos días. Feliz ano a todo o mundo tamén. Faixe raro, verdad? Ti está dicindo eso Que sí que queda raro, sí. e Ainda sabendo queda un no mes, día no que pero estamos. pode pasar calquer cousa. Sí, nunca se sabe, mira, si Pero xa, bueno, temos xa a mensaxe o feliz ano xa o temos dado. pues sí, eso sí, ahora que nos quito a bailar. Joder, tío, mira, estaba programando esta semana, non? A todas as entrevistas que quería publicar, co conto desto que te dixe, non? Que a xente sabe que teño un problema do ombro e tal, teño que pasar por quirófano, entón, bueno, programei moitas conversas. Tiña moitas xa programa prácticamente de decembro, cando surgiu a posibilidade de falar contigo, de coñecer a Tona, de falar un pouco deste proxecto, e estaba eu pensando e digo, tiña aí un oquiño para acabar 2025 ou tiña xa para 2026. E pensando digo, joder, xa que non vai sair a conversa xustamente cando o EP se publique, que vai sair un pouco despois, pensei, digo, creo que queda perfecto comezar un novo ano con este novo proxecto, porque sempre o novo ano é de novas ilusións, de novas esperanzas, e entendo que Tona para ti, bueno, para todos os que formades, non? Pero neste caso que estás ti aquí con nós, é unha nova ilusión, unha nova non esperanza, pero sí unha nova, non, como unha nova motivación neste mundo da música. Sí, a verdad, para mí mismo sí que é pois casi un novo comezo. Ahora, desde que sacamos ahora o EP, e bueno, o vamos a presentar en directo, pois sí que entramos tamén co ano no 2026, digamos, con bastante ganas, alegría tamén, e sobre todo con ganas eso de seguir presentando en directo, seguir ensinando música. Digamos que este é o comezo, non? Sí que vimos xa de un ano e medio, dous, traballando bastante a tope, sin ver ao final, sin estar tocando e demais, que sempre un pouco máis se fai máis duro, non? Pero bueno, foi un proceso largo, disfrutámoslo tamén, o que é a creación, montar a banda, botar adiante o repertorio, e agora, bueno, unha vez que xa todo o mundo pois escoitou o que gravamos, xa vamos presentando en directo, pois casi xa van, bueno, vas collendo outro ritmo e tamén outros sentimentos, venche, non? Claro, porque mira, eu nunha das Esa conversas. ilusión, né? Sí, xustamente, mira, nunha das conversas do 2025 falaba con Chiquita Movida, o proxecto de Raiden, o novo proxecto de Raiden, claro, e os presentaba como un novo proxecto que leva pouquiño tempo no mundo da música. Xustamente me dicían o que ti me acabas de contar, non? Que si levan poucos días, entre comillas, que coñecemos a súa música, pero levan moito tempo traballando detrás. Claro, Tona leva Claro, 2 días, como quen di, non? Nas nosas vidas sí, sí. dos ointes, pero claro, máis dun ano e pico traballando aí na sombra, ese traballo que non se ve, pero que é moi necesario para o que estamos Sí, escoitando agora, claro. si date conta que eu xa viña traballando a idea na miña cabeza de montar unha banda, salir un pouco do que viña facendo hasta ahora, non? Tanto Tarbutalina como outras cousas que fixen antes, que era
bueno, pues rock basado na guitarra, basicamente. Eh, Ahora sí que bueno, eso sempre tuve unha idea de facer unha banda con diferentes sonoridades, así, diferente, que xa non fose guitarra, bueno, traballando máis, como che digo, na propia idea este último ano e medio, dous, pero xa desde casi que sacamos o Espabila Gallego con Terbutalina, pois viña eu maquinando unha idea de banda, que ao principio simplemente son ideas, non? Como pode ter calquera, de aí a botalo adiante, pois bueno, o que che digo, estes últimos anos, pero bastante contento. E bueno, foi como un proceso eso, que parte de unha idea, despois metime un pouquiño máis, empecé a facer algunha canción, a propoñer a Tomás, que bueno, entre os dous foi un pouco os que empezamos a eso, propoñer a ver se si topábamos como algunha música que nos gustase e demais, despois incluímos outra persona, Víctor, e despois fomos xa incluindo máis músicos, pero ese pasiño de idea a de repente materializala nunha banda, empezar a chamar a peña e demais, pois sí que, bueno, é difícil a veces, pero bueno, ao final sí que é tamén eso, unha cousa nova, interesante, bueno, somos xente que leva tocando tamén, como decíamos, en moito tempo, pero bueno, todos animados con este novo proxecto. Claro, é difícil, non? Porque ti tes unha idea, darlle forma é complicado, non? Encontrar a xente, que a xente acepte, encontrar entre todos un punto de unión de, vale, todos estamos de acordo, contentos con isto, pero ao mesmo tempo ten que ser tamén un pouco ilusionante, non? Porque ao final, todo o que ti fixeches, todo é moi bo, estás contento con todo, lóxicamente, non? Non é que dicir nada malo, pero cando un ten sempre moitos anos coa que a mesma cousa e empeza algo Sí. novo, sempre surge esa chispiña, non? De nova ilusión, de motivación. Sí, é como pois non sei, como que monta unha bocatería, sabes? Que Sí. antes de abrir, pois xa probastes todas as combinacións de podías facer de bocatas, o que fose, e aínda que che conocesen por traballar o que sei, na hostelería, ao final a túa idea de bocatería nova que xa, como che digo, traballástela tal cual, pum, xa arranca. Eu lembrome a primeira canción que saliu, se non me equivoco, foi a de Rumba 95, pode ser. Sí, correcto, sí. Lembrome cando saliu que no momento de salir creo que non se explicou nada, apareceu creo que a conta e Mm, saliu a publicación e tal, sí, sí. e eu lembrome de ver a conta tal, e escoitar e dicir, hostia, pero a min soname esta voz, pero ao mesmo tempo dicir, pero isto é raro, no bo sentido non de, pero Claro, sí que é raro. que non casa isto, sabes? Foi como, pero mola, lembrome esa sensación de pero esta voz é coñecida, pero que pasa aquí? Que é isto? Como vivichedes vos ese momento de sair así de repente, pum, peña, isto é o que somos, como foi Claro, eso? esos xa son un pouco máis cousas miñas, que é como, eh, non sei, eu chego a un punto que é como xa, bueno, a partir de ahora vamos sacalas xa os temas, non? E todo o mundo que tiña ao meu redor me dicía, oye, haberá que preparalo, facer non sei que, non sei cuánto. Bueno, mira, polo de ahora vamos a ir sacando. Pois, Xa pero vamos bueno, a vendo. veces danme como, sí, danme cousas cousas que tampouco creo que tampouco todas as bandas temos por que facer como os mismos pasos, nin os mismos tempos e demais, aínda que en moito coincidimos, pero ao final, bueno, a mí tamén me gusta ser un pouco así espontáneo, non? Decir, bueno, mira, pois temos esta acabada, sacámola, e bueno, que pois como a ti chegue a ela ou así, seguramente lle faga ilusión tamén descubrila desde outro punto así de vista, non? Que xa non xa meten polos ollos. Pero bueno, era así interesante, entón fixemos un pouco así, xa de cara a este ano, desde que sacamos esta Roma 95, pois mover un pouco eso, que a xente fose curioseando e demais, sin tampouco moita pretensión, digamos, non? Pero se agradece. Eu creo que eu, como persona que está escoitando moitas Eu creo que sí, novidades todas as semanas, estou moi metido en todo o que metido sale. no, na música.
eu agradezco, de repente, personalmente, encontrarme cousas novas que simplemente me sacan a canción ou non me explican moita cousa e como tamén esa, joder, me mola porque despois sale un lanzamento X e xa tes a nota de prensa do primeiro día, te explican todo, hai 50.000 vídeos preparados de promo, hai 50.000 cousas e notar algo un pouco máis natural, non? Como decías, tipo, temos a canción, pois mira, a Claro, sacamos, xa está, que a xente curiose, que a xente sí, escoite, e depois xa chegado o momento, pois oye, somos nós, xa faz promo aquí, faz promo en outro lado, faces concertos, xa, bueno, xa os ritmos máis normales, non? Pero que haxe un pouco, os que escapades un pouquiño do que marca a industria, joder, se agradece bastante e aparte, como decíamos, sí. ves de outros proxectos, vides de outros proxectos, estades resabiados do mundo da música, creo que tamén para vos Mm. facer as cousas un poquinho distintas tamén revitaliza. Claro, mais sobre todo aquí o casi o máis importante, o que máis nos revitaliza é o relacionado estrictamente ca música, con facela. Quitando a partir de aí todo o que ven do marketing, a industria e demais, pois tampouco é unha banda que nacese con eso, con ese camiño pensado, nin programado, nin nada polo estilo. Aquí o importante, sobre todo, é bueno, eso, darlle valor á música e máis a que la toca, claro. Dalle valor á música, a quen a toca, vamos a falar un pouco máis do EP, vamos a coñecer un poquinho máis non, o Mm. camiño e demais, pero un proxecto no cal a música ten moito valor, a música ten moita importancia, estaba ahora repasando un pouco a info que me mandou Lucía, que dende aquí a Lucía Mm. Pita mandarlle novamente unha aperta que unha crack Outra, absoluta, sí. que unha xenia, que estaba vendo, esta vez ti, está Tomás, está Víctor, pero vais a sumar outra xente na banda, non? Para os directos e demais. Mm. Joder, mola tamén, imagino que está guai ter unha banda nova na cal inclues acordeóns, inclues instrumentos, inclues cousas que non son tampouco, entre comillas, son habituais, non hai bandas tradicional que teñen, pero Sí, sí, que non era o habitual na túa vida, ten que sí. ser guai poder facer un proxecto tamén desta maneira, non? Sí, porque, como decías, eu, Tomás e Víctor, pois fomos quen amañou un pouco o repertorio, non? Quen fixo o repertorio, armonía, ritmos e todo. E despois, a partir de aí, pois tuvemos que buscar xente que se queríamos levalo directo, pois que ou que viñeran a gravar, que se aprenderan. Entonces entramos nun proceso eso de buscar, nós tíamos claro que de sonoridade acordeón si ou si tiña que haber, non sabíamos si dous, si un, bueno, eh, e empezamos a preguntar. A primeira persona que eu sabía que quería que participase era a Sabela, que é a Sabela de Rianxo, que, bueno, vai con SES tamén, Silva Redonda, unha crack. E foi a primeira música que fora de nós os tres gravou algo desto. De feito, no EP sale ela, pero despois como tamén o malo que ten, que estos músicos todos son músicos que tocan en outras cousas, pois claro, ao final Sabela sí que se lle complicaba mogollón o tema de ir a furgoneta, de ir a tocar tal, por tema de que tocan un mogollón de bandas. Mm. Pouco iso difícil. Pero despois apareceu a posibilidade de Gutier, que é o que toca o violino fon, que eu xa che digo, non coñecía ese instrumento hasta que me enseñou el. E bueno, ao final ten tamén unha sonoridade que ademais da corda, pois ten como unha bocina de trompeta, ten esa sonoridade un pouco de vento así de metal. E claro, ao final a mezcla de que ahora está no cordón Roberto Comesaña, que tamén vende tocar con Pansen From, bueno, un lote de cousas. A mezcla entre o violino fon e máis o acordeón, pois ao final sí que é unha mezcla super rara, pero bueno, ao fin e ao cabo estás escoitando música que está pensando como se fose AC/DC, pero con outra sonoridade, digamos. É que se a xente non escoitou todavía este EP de presentación, está por todo aquí debaixo da miña cámara, na descripción van a estar os enlaces para que a xente o poida disfrutar. Mm, Chama moito a atención porque, claro, é un sonido tradicional, pero ten estes instrumentos, estas cousiñas que salen do habitual un pouco as mezclas, a forma na que está todo. Claro, sona mm. tradicional, pero sona moderno, dicía só esta comparación así e tal, pero sí que ten así, non sei, un interés moi curioso porque son catro cancións, creo, cinco, catro, cinco, Cinco, cinco cinco. cancións,
E sonan distintas todas, teñen o seu a súa vida, o Sí, seu carácter cada unha. sí, o rollo por o que che digo tamén, porque ao final hai varias personas aí que ti por moito que lle propoñas a alguén algo xa escrito como ca armonía feita, a melodía ao final que non interpreta, dalle mogollón de sentido ao que grava, sabes? Pode ser a mesma partitura co tal que a peña toca o diferente, entonces isto creo que se nota tamén aí que bueno, hai variedade, non é cada canción igual que a anterior, ni cos mesmos elementos, ni nada. E agora está así, pero seguramente sea unha banda que, si Dios quere, acabará variando máis, incluindo máis cousas, e é un pouco a miña idea inicial era montar unha banda de 12, 13 personas, pero claro, a realidad baixoume un pouco. Bueno, aínda Sí. así xa nin tan mal o Bueno, nin planteamento que tan tes mal, vamos. ahora que xuntarse uns Sí, pouquiños, pero mira, nunca pregunto por composición, nunca pregunto porque a xente me explique pues, como compón unha canción, é sí, algo que me escapo, porque, bueno, entendo que cada canción ten a súa vida, o que hai detrás das letras moitas veces non se quere explicar, ou a mí non me gusta tampouco que me expliquen personalmente, non? Pero neste caso sí que sí, che quero preguntar por isto que estamos a falar, non? Estamos xa dando voltas sobre o tema, pero un pouco máis directamente, que é o feito de que ti tiñas unhas ideas, vas sumando xente ao proxecto, vaise formando, claro, como é o de crear cancións que ti tiñas en mente, pero que ou ir sumando xente, ou ir sumando, aparecendo instrumentos, aparecendo cousas, sí. claro, vai cambiando por completo o Hasta que onde pode tiñas. chegar, claro, Claro, sí. que se sinte ao ter unha idea que ti non sabes realmente, porque nunca se sabe cando acaba unha canción, non? Ti tes unha idea, pasaba seguramente Sí, con Tributalina, non? Tiñas unha idea, despois entra no estudio tal, e ten outra forma. Pero neste caso, mm, claro, ao final da canción sí, é moi distinto ao que tiñas en mente. Como foi todo isto? Porque sí. ten que ser curioso. Pois imagínate, o máis difícil, bueno, das cousas máis, non o máis difícil, bueno, unha das cousas difíciles que hai nese proceso é como enfrentarse ao papel en blanco, sabes? De, ala, moi ben, pois eu teño esta idea, vou montar unha banda, agora vou facer unha canción. E chegas aí e é como, eh, pero bueno, non sei, sabría explicar un pouco de onde me ven a min ese momento de inspiración, pero a partir de aí, de que eu teño unha idea máis ou menos clara de melodía e máis bueno, de canción, dunha idea. Neste proceso pasei no moito máis guai que en cando viña, por exemplo, con Terbutalina, que era que caía un pouco todo máis en min a nivel de arreglos e así. Entonces aquí unha vez que eu tiña esa idea, ese boceto, pois por exemplo, Tomás meteuse mogollón temas de ritmos e temas de todo, pois toda a súa parte que sabe de tradicional, de melodías, de gaitas, Víctor tamén a nivel de armonía despois inclueu esa parte. Entonces para min sí que foi un proceso no que aprendín mogollón. Este o que che decía, este último ano e medio a nivel de armonía, rítmica, así aprendín casi foi non sei, un máster en certos detalles que eu antes pois non tiña. Nós non tiñamos un arreglista en Terbutalina, nin nos preocupábamos moito por certos detalles que aquí sí que había que preocuparse. Pois tamén foi un proceso que disfrutei e do que aprendí mogollón tamén. Sí, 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 eso sobre todo. Pero despois sí que é difícil, pois eso, ao final nestas cinco podían ser máis, pero hai sempre descartes, despois cada un temos un filtro en que si, bueno, si eu xa non paso o meu, xa non lles digo nada, pero como un pouco aí, eso sí, a min dá unha liberdade ser eu quen propoña a idea, que eso, bueno, tamén dá tranquilidade e seguridade. Pero sí que eu tamén era desde a miña parte decirlles, oye, propoñede o que queirades, vamos a mezclar, a facer, a desfacer, decide, sabes, non vos quedar con nada. Sí, cando estuvemos cas voces, ao final con Tomás xa traballara, pero con Víctor, por exemplo, nunca traballara. Cando estábamos cas voces, eu dicía, Víctor, ti dime ben donde desafino, donde acajo ti avísame. E Víctor dicía, bueno, é raro, porque non todos os cantantes che diga eso, pero bueno,
foi como che digo, un proceso de creación no que eu disfrutei, escoitei moitísima música, descubrín, como que falamos antes, mogollón de, non sei, grupos, cancións, sí, foi un proceso que disfrutei. Pero tamén me sirve un pouco así de, como irse a Bali, va, Joder, que de relax, de gústame, desconectar do gústame mundo. escoitar o de un proceso que disfrutei, un proceso no cal aprendín, pero gústame máis disfrutar o que o sea, escoitar o que acabas de dicir de que ti dicías, oye, dime onde desafino. Porque é certo, non? Sí, sí. Que moitas veces os cantantes o quen se encarga da composición dun grupo é moi pechado para moitas cousas e non quere que a xente se lle meta e Sí, quere solo quero yo e tal e non é tan sí, habitual e máis isto con confianza che vou a dicir que non parezca mal, non? Pero alguén que leva moitos anos, sí, que viviu o éxito, que podías chegarte agora e de, bueno, yo quiero crear mi grupo ahora y quiero crear este grupo nuevo y se va a hacer lo que diga me sean dos claro, sí, cojones, así dito malamente, non? E ao contrario, ti dis, sí, vale, sí. quero o meu, teño a miña idea, pero vos todos que vos sumades o proxecto tedes capacidade de poder dicir e non só eso, sino que che digan o que está mal. Que eso, joder, mola moito, Claro, tío. eu si algo creo que é importante, non, na música uno que fagas é que, claro, si tes a posibilidade de aprender ou de, bueno, ver outras maneiras de facer ou o que sea, jolín, eso hai no que aproveitar, vai, sea música ou sea calquer historia, non? Eh, pero eu este proxecto sobre todo afrontado con eso, con cas ganas de conocer músicos tamén diferentes, de personas que, bueno, pues que pensen diferente, e de isto todo, pues tamén, como digo, aprender ou descubrir, sobre todo, sí, sí. Pero sempre desde o punto de vista de, oye, conmigo ser tamén transparente, sabes? De, oye, si eso está mal, porque eu sou cantante, non pensar aquí que isto é a ditadura de min, sabes? Sí, porque, a ver, ao Que final tamén, pero que un pouco de ditadura, lóxicamente, pois, oye, ti biches a idea, un pouco de ditadura hai de todo, non? sempre vai a haber, non? Pero eu entendo, lóxicamente, o mundo da música como ti tes un proxecto, unha idea, os proxectos normalmente surgen da idea dunha persona, de dúas ou tal, non? Depois, neste caso, pois vanse sumando. Pero se ti non quixeras que a xente opinase, pois xa terías o que se di non os mal chamados ou ben chamados, non sei, os mercenarios. Xente que te vai a tocar nos concertos, contratas, pagaslle simplemente e non os farías partícipes de todo o proceso. Dirías, oye, pagoche por vir a Claro. tocar, tocas isto, calas a boquiña leso o couso e non dis nada. Pero neste caso No, non, claro. ao final unha banda tamén consiste, eu creo que neso, sabes, de disfrutala, porque eu, si, por facerme millonario xa, se non me fixen hasta ahora, non creo que Sí, non creo que neso tes sea, o culo pelado de que os cartos na música, bueno. claro, pero por eso que postos a que, como che dicía antes, ao final o importante desto é a música, aprender, seguir facendo, descubrindo, sí, simplemente eso. E depois tocar en directo e ir un pouco ás festas, que tamén é é o bo da vida, non? Claro, aparte neste proxecto que con tanta instrumentación, con tanta cousa, imagino que o que queredes, o que vos apetece, como xa dicías ao principio, non, o que hai ganas é de ir aos directos, de ensinalo, de subirse a un escenario, e imagino tamén Mm, que xa un pouco dicías, non, unha que se poden ir sumando outra xente na banda e demais, pero teño a sensación de que é un proxecto que incluso para o vivo é moi aberto, incluso que a xente que podes ter agora, que dun concerto a outro pode mm. haber detalliños, pode haber cambios, pode haber, non, cousas Sí, que estén vivas. sí, de feito, por exemplo, eso mismo a nivel de versións, a idea é ir, por exemplo, introducindo moitas, no, a nivel de repertorio tamén. Claro, ao final están las propias cancións que salen no EP, hai moitas cousas como, vamos a decir, sampleadas, así entre comillas, porque non, non hai nada sampleado, non Sí, está todo non tocado, é un pero sample como se entende, pero pero sí, pero sí, son instrumentalmente melodías populares, non? E tal. E esas melodías populares. Ai, saltoume algo aquí, ti vesme ben, verdad? vexo te ben, sí. Ah, perdón. Nada, que esas melodías populares ao final son melodías que teñen parte A, parte B, parte C.
E ao mellor aquí no EP non están todas esas partes, pero sí que en directo vai ser unha cousa que vamos ir completando tamén, por eso sí que está vivo, sí, tal cual. Mira, na info que me pasou Lucía, non? Hai un documento que é Sí. explicación un pouco que facedes do grupo e estaba ahora vendo aquí, estaba así repasando as notiñas. Encántame porque Tomás explica, este disco é unha pota na que se funden melodías, contos e ritmos ata que lentamente vai subindo a tona. Parece unha Mm. definición, o sea, maravillosa. Parece unha definición maravillosa. Sí, de feito o nombre ven da parte de Tomás, eu non tuve nada que ver co nome. Eh, E sí que ao final é basicamente esa descripción. O grupo tamén leva ese núcleo por eso, porque era un pouco a idea de ir mezclando, cosendo, hasta que sale a capa de nata, eh, pan, azúcar e fora. Canto de complicado foi, porque claro, estamos dicindo non ti tiñas unha idea, van sumando xente, vas sumando instrumentos, vai dando forma á canción, tema grabación, tema produción, porque claro, xa gravar un tema, xa producir un tema de guitarra, voz e batería, por exemplo, é mega complicado, hai moitas horas, Sí, hai que darlle moitas formas. Neste caso, cantas voltas deron os temas, como foi entrar en estudio, poder gravar todos os instrumentos, xuntar a toda a xente, claro. como foi todo eso? Eh, complicado, complicado primeiro, porque primeiro gravamos, bueno, maquetamos todo o repertorio, pois pasouse os músicos, como decíamos, varios músicos variados, e despois fomos logo gravando pois por seccións, digamos, pois un día tal, outro día tal, facerlos cadrar a todos nunha sesión de grabación era imposible. E fomos gravando así, alargouse, xa che digo, pois o último ano, tranquilamente, sí. Que pasa? Que, claro, nós dispoñemos do estudio de Tomás, que, bueno, cambia un pouco a cousa, vai, non é o Non hai mismo tanto que... agobio como estar Sí, nun estudio pero externo. claro, pero ainda así a nivel de inversión, temos que facer unha inversión grande porque todos estes músicos hai que pagarlles e demais. Bueno, ao final eso, tempo, diñeiro, bueno, pois foi un proceso largo tamén, como tía todas as cousas boas, pero despois tamén eso é unha realidade, non? Claro, tamén un proxecto no que tens que invertir bueno, sin ter moita un pouco casi a fondo perdido. É como, bueno, ya, se o queres facer ben, porque eu podía pedir favores ou que fose, que tamén, a verdad, que tamén gracias a todo o mundo que participou e que botou unha man, pero sí que, bueno, desde a nosa parte o que estaba claro é que os músicos, tanto para gravar ou vir a tocar, van ter unhas condicións boas, seguro. Sí, Sí. porque ao Si final, non, non iremos a ningún lado. claro, o sea, partimos da base de que ti non eres unha persona que chega nova ao mundo da música, non sedes alguén novos que non sabe como funciona Sí. ou non te entende, ti levas moitos anos tanto co teu proxecto como coñecendo moitos proxectos que están en riba da carretera, sabes o complicado Mm. que é ir a tocar e polo menos isto está guai, non? Porque está ben dicilo, ademais, que haxe Mm. estas condicións, e pois se non podemos, pois mira, non vamos a tocar, hecho que hai, pero xa é o mundo da Sí, non música o moi digo, precario. claro, eu sobre todo digo non por un tema de hambre, yo soy, llevo tocando toda la vida, me merezco que me pagues 80.000 euros, non o digo por eso, eu digo simplemente por darlle valor á profesión, non, ao final, tampouco, unhas mínimas condicións boas, pois, bueno, pódense asumir, eu creo que é de parte de calquer programador. Eh, pero sí que é importante que os que veñan que se valore tamén ese traballo, sabes? Que, bueno, ao final, bueno, ainda que non sea para, como te decía, para volvernos millonarios, é importante darlle valor aos que van, que curren, que estén o mellor posible. Bueno, eu sei que esas cousas son importantes para unha xan que toca, por tanto,
mentalmente casi, sabes? De non meterte nunha historia ahora que sea buah, que che dé máis pereza que outra cousa. Para isto tampouco me metía, verdad? Claro. Claro que non é, como dicías ti agora, non é que de repente agora vayas a pedir que o programador de calquera festa ou festival ou calquera sala che pague Claro, 80.000 claro. euros, lóxicamente ti entendes como... Molaba, Oye, estou flipado que se aí. quere tampouco vas a dicir que non, verdad? Se che di pago 80.000 euros por vir a tocar este festival, tampouco vas a dicir no, no quiero. Hombre, de cabeza, sí. Pero tamén entendo que un pouco isto, non? Cando un empeza un proxecto musical que é novo con 18 anos, 20 anos, pois o que lle interesa é tocar e aí sí que aceptas unhas circunstancias Sí. que igual non son as adecuadas, pero bueno, dis, veña, o fago. Eu creo que é porque aí teno super romantizada a movida, entonces calquer cousa vai molar, é así, pero bueno, as cousas cambian ao largo da vida, aprendes, bueno, creces, eu que sei. Sí, maduras, Pero entendes sí, como vai a movida e claro, ti non vas a empezar un proxecto novo para volver a repetir non erros, pero cousas que igual cando eres novo si que as fas, pois agora non vas a coller e dicir vouche ir a tocar a, non sei, a Barcelona, por exemplo, me chaman de Barcelona por 100 euros, non, pois, oye, cumplir un mínimo, claro, unhas claro, condicións asumibles claro, claro. que teñen que ser e xa está. Eu, claro, sí, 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 claro. Esas cousas ao que me refería, non? Que, bueno, dentro da precariedade na que vivimos casi todas as bandas, pois dentro desa precariedade que, bueno, que existan uns mínimos decentes para que todo que mundo que vayamos, que estemos ben e contentos. Que o da precariedade no mundo da música eso daría para horas e horas de podcast Mm. e de cousas de falar de... Moita peña que che ve que entrevistas e demais sempre toca un pouco ese tema porque é un pouco a realidade, é difícil, é máis unha proposta nova, aínda que sea de xente que xa estuvamos tocando así, é, é algo difícil de botar a andar, así que bueno, tamén hai que dar valor despois a todo toda esa parte. Mira, eu sempre lle agradecerei, por aquí pasou Mondra e sempre lle agradecerei unhas declaracións que Mm, me fixo sin eu pedirllas nin tal, pero mm, tivo a ben contalo de, mira, eu fixen as Capitol para presentar o meu traballo en Chimos e tal, e dicía el, eu non me levei un beneficio, paguei os músicos, cobrou a xente que fixo claro, a claro, escenografía, para todo o mundo que estaba implicado levou os cartos, pero eu non me levei o que podes pensar, non, porque ti ves, cher dos Capitols, non, a xente podemos pensar, claro, claro. joder, as entradas a tantos euros, cantos cartos se fan aquí, e el dixo, eu gañei o xusto para non perder cartos, para todo o mundo cobrase, Claro. pero non houve un beneficio de miles e miles de euros como podes pensar. E sí que está ben falar isto, non? Ainda que non entres en detalles de moita cosa, pero sí Sí, que porque realmente calquer proposta ao final de que te posa invertir, introducir, pois sea músicos, técnicos, o que sea, si, bueno, claro, si non lles pagas, pois claro, así van moitas cousas. Pero si queres realmente que esa pella que ven este contenta e darlle valor ao seu traballo, pois tamén toda a pasta que sale é moita ao final. Nos para ir de alta todos ben e así, temos unha parte que é o sueldo, pero despois hai outra casi igual que xa é solo pola gestión e pola alta e bueno, unha pasta que se deixan as bandas en facelo todo medianamente ben dentro desa precariedade que che decía, non? sí, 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 no. Pero bueno, eu creo que todo eso, si o traballas con cariño e vai salindo, pois ao final pódelo manter, tampouco eso, non te vas a arruinar, pero pódelo manter que, bueno, nun sitio estable, non? Que non, eso, nin che de moita pérdida, pero bueno, que tampouco, eso, que non che quedes a fin de mes sin, jodido, que flipas por culpa da idea do... Sí, pero tamén é bo ter claro estas circunstancias, non? Creo que unha cousa tamén Xa, que sí, saber, oye, vai ser complicado, ter claro que pode haber algunha pérdida, pois como decíaste agora, non? Joder, xa comezar un proxecto, gravar, preparar promo, buscar cousas xa antes de empezar a vender sí, sí, discos ou sí. empezar a vender entradas ou a empezar tal, aí sabes que eso é unha inversión que ao final é como cando quen abre, falábamos antes da bocatería, non? Ti abres unha Claro, bocatería, é que tal cual. probar, comprar ingredientes para probar bocadillos, comprar a maquinaria, comprar as cousas, aí xa
empezas con menos centos de miles de Claro, euros. e ainda non abristes a porta a ver si entra alguén, Claro, e sabes? depois igual abres como a música, non? Ti sacas a ver se me ven unha persona ao concerto, claro, xa non sabes o que vai a pasar. Pero claro, cando esa Mm, ilusión, ao final, sabes que esa inversión, como eu falaba sí. con algún dos últimos convidados, é como, non, como esa cousa vital que ti te vas a levar. Ti ahora dentro dos anos vas a dicir, vale, pasa o Sí, que pase con Tona, disfrutei o camiño, sentime sí, pleno, aprendín moito, bueno, eso que te levas que eso está ben, xa, polo menos que claro. disfrutes. É que xa solo esas cousas, pois, ao final, eh, son as importantes, son polo que, por exemplo, eu que sei cada un, pero eu son polas que, pois digo, sí, veña, voulle dedicar máis horas a isto, vou coller o coche e ir unha vez a semana a ensayar desde Ourense a Santiago, vou a empezar a chamar a este, chamar ao outro, liar xente, non sei que. Claro, se unha vez empezas en eso, pois sí que xa é como, oye, ahora eu teño que cumplir con todo o mundo que ando liando. Mira, volvendo un pouco Entonces, bueno, ao EP, volvendo un pouco a este sí, cruceiro, falábamos antes, non, da sonoridade do musical, claro, hai muiñeiras, hai jotas, hai blues, hai rock, hai algún límite de cara á banda de este xénero musical non vamos a tocalo ou o que veña e o que vos apetezca en calquera momento? mira, con dicirche que hasta hai algo de como de reggaetón casi, a nivel rítmico, Sí, refirme, ¿no? Eh, pero, bueno, si é aberto, sí que vai un pouco dentro deses límites, non? Digamos, entre Mississippi e o río Tambre, digamos, está aí. Nada, sin ningún... Despois, por exemplo, como che dicía antes, escoitei moita música durante o proceso e seguramente tamén vamos abrindo outros sitios así, porque, bueno, non sei, desde cumbias a corridos tumbados, bueno, non me vou poñer ahora a facer corridos, non, bueno, pero igual pero a mellor algún. eso sí que se ve no futuro metido dentro do que é algo, a música, as cancións, sí. Uh -huh. Eso, Eu creo que é algo aberto totalmente. mira, a min pareceme admirable. Eu, máis alá de que poida gustar máis, poida gustar menos, este mellor feito, este Mm, peor feito, o que estás a facer vos neste caso, non? Pero a min, como persona que escuita moita música, que eu non son capaz, nunca me puxen, pero creo que non sería capaz de compoñer nada, non sei tocar ningún instrumento, creo que me costaría moitísimo. Xa, compoñer unha canción de rock puramente típica, entre comillas, de rock, é complicado. Pero xa ser capaz de mesturar estilos nun tema e sacar algo que sona ben, que notas que hai mm. detalles dunha cousa ou doutra, pero que sona ben, joder, a min eso pareceme unha cousa de nivel supremo. Xa non digo que este mellor ou peor feito, non sei se son as mellores cancións da Sí, historia sí, en sí. Galicia ou non vou entrar a poñer esa valoración agora mismo, Xa, non? xa, xa entendo o que dis, xa. Pero ser capaz de facer algo que de primeiras escoitas e non sona raro, que dis ti, joder, sona ben, Mm. hai Por curiosidade. eso, eu creo que o ingrediente importante aí é que todos se foi a olla, que me saltou aquí, non sei que, do micro. Eh, Estabasme preguntando Pola de... mestura, porque Ah, se mestura tanto e sona ben, e non sona algo claro, algo raro para os oídos. eso a mí levábame o que falábamos antes, de que cada un se deixe que non lle pareza mal que lle digas ou que non lle pareza mal que che digan, que si tes algo non to gardes, en todo ese proceso ser moi claros, porque todos estamos buscando que eso quede guai, basicamente, pois eu creo que aí, sobre todo, é eso, vamos todos na misma, como quen vai remando nunha trainera. Aquí vamos todos a mesma. Hai que ser sinceros, e se hai algo que che ría e se che queda aí, hai no que decir, aínda que os outros todos estemos tal, hai que escoitar, bueno, eso creo que fai
que toda esa mezcla gane, e que non quede rara como pegotes tampouco, non, con que non che sea, isto lo hizo la IA que le puso Miguel Sí. aí, sabes? eh, pero bueno, ao final creo que ese proceso de asumir todos que vamos todos nunha dirección, que a canción que de puta madre, o mellor que nos quede, cada un aporta, toda esa mezcla ao final, pois todo o mundo está xa contento. E se os que a fan están contentos, despois a partir de aí xa cada un poderá che gustar máis, menos, pero bueno, aí detrás podemos falar, sabes, de isto por qué? Pois por isto por tanto. A ver, ademais é imprescindible estar contentos en calquera proxecto musical, pero é imprescindible estar contentos porque despois vas a subirte a un escenario e despois a subir todos nun escenario a defendelo, Claro, coño, igual dentro de 5 ou 10 anos xa cambiou a vosa percepción e tocades cancións iniciais sí, como pasa con todo, non? Dices, joder, que esta canción xa non me sí, gusta tanto, pero se xa de primeiras subides a defender este EP e xa hai alguén que non está contento co claro, resultado, xa partimos dun punto moi malo, claro, por eso che dicía eu todo isto, é que se non me metía a Sí. facer nada, vale? Entonces simplemente é eso, pois, o ilusión, unha nova ilusión, tamén é un grupo que o mellor nos leva a outros sitios onde eu tampouco, a pesar de que sí que leva tocando moito, pois non fun nunca a tocar, pois polo estilo de banda no que vía tocando, por exemplo, non? Hmm. eh, estilo de esto, foliadas, bueno, un pouco así, que eu tamén tiña moita gana de descubrir tamén un pouco esa parte do directo, non? Ainda que de público fun a moitas, pero bueno, tamén como ir a tocar, a ver que onda co público, toda esa parte nova, a min acojóname tamén, pero porque ao final calquer cousa nova está sempre aí, como cuando vienen los reyes, Sí. ¿sabes? Con ese nervio, ilusión, medo, eu que sei. Pero bueno, algo que afronto tamén con todo a tope, va. Mira, esta pregunta que che vou facer, lóxicamente, non se pode responder ao 100%, porque, claro, hai temas contractuales ou temas de anuncios que se teñen que facer cando se poden facer e cousas que non están pechadas, pero de cara Mm, aos directos, mm. que podemos esperar ou cal é o plantexamento un pouco que tedes en canto a onde tocar, como ides a facer? Lóxicamente, o que se pode contar ou do que irades Mm. contar, que sempre se hai que manter tamén un poquillo de intriga, non? De que a xente vaya e descubra Sí. o que vai a ser, pero como é esa parte? Como tedes en mente? Pois, mira, a principal outro día falaba cun colega, dixen, carai, escoitei e tal, mola, pero só xe un vermú, non tal, tal cual. É un proxecto máis enfocado ao que é o día, ou a programación máis de día, que é non é un proxecto que vas a programar ás 3 da mañán. Eso tiño super claro. Aberto a tamén todo tipo de público, sabes? De eso, familias, Mm. bueno, un pouco máis horario diurno que máis 3 da mañán. E pois tamén un proxecto que si sabes bailar ou estás aprendendo, así, eu creo que vai ser divertido, tamén, porque ao fin e ao cabo que falábamos, hai muiñeiras, hai pasodobles, bueno, pois para, eh, si queren vir uns señores a botarlle un pasodoble, Van pois tamén van poder... ter o seu sitio, Claro, é como unha orquesta, non? Como así somos dunha orquesta, pero máis tradicional, sí, ao máis final, natural. claro, sí, un pouco é basado nesas orquestas, non na Panorama, claro está, pero sí que un pouco máis nesas orquestas que había antes, nese estilo de festa, neses horarios tamén de festas. Que eu creo que cada vez hai mogollón máis de festivales que optan por facer as festas pois de día, que acaben a unha hora medianamente decente. Creo que para todo o mundo que curra é mellor, Mm. técnicos estarían super agradecidos con este discurso. Sí. Creo que para o público mola tamén máis, eu cada vez son máis de, bueno, vamos vellos, pero claro, Eu, máis de día. me que son unha persona que vai a moitos festivales todos os días, gustame chegar ata o final, ver os DJs ou Sí, o que é o final, e dun tempo para aquí, nestes últimos meses, cando vexo que algún festival acaba ás 2, xa digo, ai, pues mira, mejor que acaba ás 2 e non acaba ás 3, claro, xa he empezado, a mente e sí, o corpo xa te empecé a dicir, ai, me quero sentar, xa non aguanto tanto, tantas horas de pé,
Entón se agradece, sí que se agradece. É que foi cambiando xa, porque eu acórdome un Revenidas que Terbutalina empezamos a tocar ás 5:30 da mañá, Guau, ben, que Se non di sei, pronto, que 5:30 da mañá, chaval. sí, que eu acórdome que, buah, que estábamos nos acabando, estaba a peña recollendo e se empezaba a facer de día, e aínda ali había un ambientazo de claro, pero bueno, hoxe en día o Revenidas creo que xa é máis de día, Sí, como exemplo, digo, o sábado empeza como moito máis exemplo. temprano e estes días, pois, é certo que este ano choveu, entón a xente escapa máis, pero sí Sí, que as cambiar. últimas horas, as últimas actuacións de todos os días, eu que estiven ali, eu tiña o piso xustamente nas portas do festival, co cal tiña máis fácil acabar e xa me metía a Sí, para dormir, casa. pero ti vías o final do festival calquera dos días e xa non era, o sea, había xente, non? A xente disfrutaba cos últimos bolos, pero xa non estaba esa sensación de destroyer, de que a xente iba con todo, de se nos Claro. poñen a Terutonia ás 5:30 aguantamos. Eu creo que se poñen a calquera grupo este ano ás 5:30, aquelo está vacío ou está cheo de xente que se está levantando esas horas. Vais Pode ben. ser tamén, claro, porque xa veñen de todo o día, claro, ao final. Mira, Bueno, ahora pois que sí, un dices, pouco eso, o grupo vai orientado un pouco a eso que che digo, o día, un pouco ese horario, ese estilo de festa, sí. pois, mira, eu teño xa en mente un sitio onde podedes tocar maravillosamente, que a vosa proposta pode encaixar Mm. maravillosamente, que é a sesión Vermú do Osa do Mar, do Festival Osa do Mar en Burela. Amigo, sí señor. Eu Mira, xa vexo aí, mira que é un festi que mo teño pasado ben, tanto indo a tocar e despois é que hubo como, non sei, 3 ou 4 veráns que fun como tocar de público, tocar timo pasado guai tocando, pero de público timo pasado pipa en Burela, pero pipa, é que vai a pipa, lugar, sí. E ademais toda a xente que o fai, a xente que é boa, que dá justo, a xente que despois si faz un concerto veñenche, compranche a entrada, eu que sei, si, boa peña en Burela, a verdade, sí, Eu, sí. eu E sempre despois acabar sempre na discoteca, isto non me no acordo o mía. nome, tío. O mí, No Sí. mía, no mía, no mía, sí, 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 é que a min eu sempre falo moito do Osa do Mar, pero porque é un festival no que eu aparte me sinto moi querido por eles, tratan a todo o mundo de maravilla, da igual que sexas unha persona moi coñecida, un grupo moi coñecido, un grupo menos coñecido, unha persona moi Sí. coñecida nas redes ou non, tratan a toda a xente maravillosamente, eu este ano colaborei, fixen aí, bueno, levo 2 anos colaborando en mesas redondas e tal, joder, un sitio no que me siento tan querido que cando coñezo propostas como a túa, que como a vosa, que Mm. de verdade, o sea, unha sesión vermú con vos sería Sí, maravillosa. sí. Como, Pois teño que dicilo. encaixaba ben ali en Burela, seguro, sí, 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 seguro. Ademais, eles, joder, teñen tamén programa moi guai. Sí. Tives o cartel de todas as últimas edicións que van facendo, joder, cartelazo, sabes, A ver, sempre, todo cada ano, sí, a sí. sesión vermú este ano, por exemplo, levaron a Carabela e despois levaron a Ortiga e como levas as dúas cousas da sesión vermú perfecta, levas o máis tradio, o máis Mm. baile así máis relajadito e despois me levas a verbena pura de Ortiga e como, Oh, sí, sí, tío, Dios. saben o que fan, saben Sí, o que sí, é unha sí, sesión vermú, levar esas dos cousiñas, está sí, guai. sí. Mira, dicías Bueno, pois aí queda tirada a NASA para os de Burela. a verá que farelle clip e comerelle a cabeza. Mira, menos mal que non lle conto Perfecto. a Diego que moitas veces lle digo, tens que levar este. Se lle dixese todo o que quero levar eu a Osa do Mar, terían que facer un festival feito únicamente de programación feita Aparte. por min, porque El rincón de Daniel, edición Burela. eu sempre porque teño varios grupos que levo xa desde o principio dicindo tens que levar a estes, tens que levar a estes, tens que levar a estes. Bueno, claro, hai que levar un pouco de todo, de que non sei que, pero vamos, eu voulle Xa, comer a xa. cabeza, voulle comer a cabeza. Mira, dicías Pois ti aí que. antes, cando falamos do. Eso sí, si sale debo un churrasco. Me sirve, me vale, o sea, Perfecto. me vale. Firmado que Iba a dicir unha cañita, bueno, cañita cero que agora dixei durante un tempo o alcohol, pero un churrasco lo nada, acepto mellor. churrasco. Sí, sí. Pero un churrasco ás brasas ou churrasco ao forno? Churrasco forno no como, Vale. De feito, dicir churrasco ao forno xa é unha falta de respeto, verdad? Xa dicir churrasco a eso
Carne ao forno sería en Sí, todo caso, máis ben, non churrasco ao forno. claro, no, sí, O sea, sería sí, churrasco sí, de brasa, churrasco en condicións. sí, que queime cando cho dan o lume. Mira, dicías ti antes, cando falamos do mezcla de estilos e tal, dicías que era bueno, feito por vos, que non é que un aí o fixera. Quero preguntarche non exactamente por a túa opinión da IA na música, pero si un pouco que pensas de Mm, todas estas novas tecnoloxías que están surgindo mm. e de como se poden unir ou como poden estar. Pois, mira, son como eu creo, sabes? Como son como ferramentas que van aparecendo que creo que sí que son ben útiles incluso na música, non digo para que che fagan un tema, pero sí que como non sei, para dudas que che surjan eh, ou non sei, curiosidades, eu que sei, agora busco casi máis no ChatGPT que no Google, sabes? Sí. Xa. Sí que son ferramentas que tes como hoxe en día que vai, eu creo que é inevitable, non vai a parar eso, non sei como acabará, xa te digo, si la revolución de las máquinas, pero a verdad que eu creo que son ferramentas que son útiles e despois que teñen unha parte tamén que bueno, casi é un pouco máis de como non sei, como se un juguete ou que xoga a Play, pois vou meter aquí estas cousas e vou facer unha canción a ver que sale, non? Creo que todos o temos feito xa hoxe en Sí. día casi esa mierda. Eh, de aí a traballar 100% con eso, eu non creo que hoxe ou dentro de 2, 3 anos sea así. Sí que supoño que será unha revolución para moitos aspectos, por exemplo, na música, de procesos que hai dentro do que é grabación, masterización ou o que sea, que sí que van ser máis rápidos gracias a esas ferramentas que pode haber, pero bueno, de aí ao final partimos o mismo do que falamos antes, o máis difícil ou das cousas máis difíciles é enfrentarte ti ao papel en blanco, o mismo que te enfrentas ti ao teclado antes de falar o chat GPT, sabes? Si ti aí non tes ou dudas ou algunha inquietud ou tal, eso non solo non vai a, por ahora, non vai a decirche, oye, que facemos un tema desto, sabes? Por eso que, bueno, como ferramenta vexo algo super guai, super útil, sí, un super avance impresionante. É que justamente te preguntaba, o sea, ti dixeches e me veu a cabeza a pregunta, non algo que tivese pensado, pero creo que o vosso proxecto, ou por exemplo, un proxecto tamén novo que vende a sacar disco como Parceta Folk, Mm, non? Que é puramente folk galego, puramente tradi, sí, non hai nada externo. Creo que demostran que por moito que chegue aí e poda haber posibilidades de facer cousas, como dicías ti, non? sí, Adiantar procesos ou facer procesos directamente cunha inteligencia artificial. Creo que o vosso está demostrando que a música vai a seguir aí, dicir, ahora hai forma de sí. samplear non como fixeches vos, sampleando e tocando instrumentos, senón Xa, de samplear con ordenadores, sacar sonidos e trasladados sí, á canción, e vos e moita xente, non? Seguides facendo música mm, cos instrumentos todo o proceso, co cal sí que hai que ter ujú, cuidado, hai que ter, bueno, regular cousas ou ver como pode ir, pero creo que a música vai a seguir estando por riba de todo e non sí, vai a desaparecer, non é que va a haber algún proxecto que igual feito por IA teña máis éxito, pois pode ser, non digo que non, pero vai seguir existindo cousas como a vosa porque a xente vamos a ter inquietudes de querer tocar igualmente e querer escutar sí, música feita así. claro, ao final eh, é que se ve, tamén o falábamos antes, no tema de que che decía o que, bueno, ainda que ti colles esta partitura e teñas un tipo que toca acordeón outro tipo que toca acordeón, que son buenísimos os dous, tócana, sona diferente a cada un, Mm. porque hai cousas aí, bueno, humanas, digamos, non? Sensacións, estados de ánimo, eu que sei. Pois todo eso, ao final, na música ou en calquer arte, no, na pintura ou así, todo eso, eu creo que lle dá vida tamén ás cancións. E por moitos avances nese aspecto, ao final, quen crea, pois é quen vai ter sempre ese, bueno, non sei, a partir da a idea base ten que vir desde outro sitio que é o que chego non che sei explicar moi ben, que é esa inspiración, eso, sí. Mira, ahora que iso volves a dicir o de ese sitio que non sei explicar, esa inspiración, eu dicía, non pregunto por estas cousas, ti non as sabes explicar, Ah, pero sí que
teño curiosidade por esa sensación que sintes ti cando tes esa inspiración. É dicir, como se vive cando de repente dis, buah, me viene isto. Non o que, pero sí É como como... que é como se estás facendo un puzzle e che encaixa e topas unha peza que dices, joder, Era esta esta. era. Sí, vale. Vale, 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 Pois é esa vale. sensación, creo. Claro, eu creo que depende eso, do estado de como este cada un, bueno, de todo, do ambiente, de todo, un pouco, sí. Bueno, é da cabeza de un que está sempre maquinando, unha letra que hai de Malandrómeda que tiñan que era sempre co rap no pensamento 24 horas de entrenamento, pois era un pouco aí, non? De estar mallando hasta que, bum, encaixa a peza e diste, joder, que parvo son, era aquí. Mira, non te quero roubar moito máis tempo que ademais imagino que hoxe no que día que estamos grabando isto co traballo fora, con todo xa listo, pois supoño que pode Mm, ser un día intenso por moitas cousas, non te quero roubar moito máis do que te estou roubando. Vouche facer as mm, dúas últimas preguntas ou as últimas así xa para despedir un pouco máis xenéricas, non? Ata agora pois falamos todo a raíz do sí, proxecto, un pouco cousas relacionadas. Pero ti comentabas, dicías, no, escoiteches moita música, apareceu novos instrumentos, moitas cousas que te foron cambiando un pouco neste tempo. Entón eu quero preguntarche, porque me recomendes ou me fales de algún grupo, algún artista que agora mismo sexa como imprescindible para ti ou que descubrises neste tempo que digas, buah, xente, tens que escoitar isto. Ainda que creas que xa o escoitamos ou que xa sabemos quen é, pero que te digas, que isto hai que escoitalo sí ou sí. vale. Hai unha banda que eu creo que é das mellores bandas que houve nunca en Galicia e que hai algún tema que sí que se conoce moito. Era unha banda que xa a peña da miña quinta pa baixo igual xa non, porque ao mellor xa non lles coincidiu casi en directo e, bueno, ao mellor non tuvo nunca todo o recoñecemento que debería, que son os Tempés, non? Que é a famosa de Sara Sariña, pero, bueno, os Tempés teñen un disco que é o Circo de Montecuruto que non sei, pareceme unha obra de arte. Aí é unha das bandas que estuvo moi presente tamén cando falábamos eu e Tomás ao principio de eso, facer unha idea de que sonase tal, os Tempés. E se queres escoitar unha canción super bonita dos Tempés, hai unha que se chama Jota das Fontes, que, bueno, é instrumental, pero, bueno, eu creo que eso nun Depor Celta a fuego en un Riazor en Balaídos ten que poñer os pés a piel de galiñas. Pois mira, me lo anoto, me lo anoto. Pois anota, se Ademais, verás. fíjate que, joder, eu sempre, como decía ao principio, eu escoito moita música, escoito moitos proxectos, prestolle moita atención a moitas cousas, pero é curioso como ata dun tempo para aquí relativamente pouco, non, no tempo que levo facendo todo isto, é cando son máis consciente da importancia da música máis alá da voz, ou máis alá das letras que poida haber, de Claro, como a música unha instrumental simplemente sen nada máis, non? Falaba con, por exemplo, cos de Lume do Loop, con Jamas, outro día que tamén os tiven por sí, aquí, falamos un pouco de como eles crean a raíz ahora, no, en Lume do Loop crean a raíz do beat, non? De como el escoita sí, da base, lle vai falando a base. E claro, eu dicía, joder, que non era consciente de como a música en sí, sen nada máis, pode falar tanto, pode inspirar tanto, que ti podes, a letra te pode vir, despois que esa música, pero como escoitar unha base, un instrumento, de repente che pode facer o clic de, buah, me está contando esta sí. historia. Sí, sí, de feito, claro, a voz no noso proceso sempre é o último en gravar, non? Eh, bueno, unha vez que temos todo grabado, pois o técnico, neste caso Tomás, é como, bueno, ahora a voz, a ver se non nos jode moito a canción. É que é verdad, que é certo que as voces a veces, depende de como se xa a música, pode E casar, podes cargar el te... Xa pode haber a música mellor do mundo, que como tienes unha letra que é mala, jodes co tema nun momento, Sí, sí. sí, é curioso porque por exemplo, outro proxecto de Santiago que é Dogo,
que fan aí un shoegaze, fai un rock así máis puro, e a súa música está, hai voz e tal, pero ti cando escoitas ten moito peso a música, está como máis alta, pero a propósito, non é que sexa un erro, está a Sí, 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 propósito, sí. eles me explicaban un pouco isto, que eles querían que a música fose o principal, e claro, é como, escoito a súa música e me centro moito na música, non na Xa, voz, é e o que como, che transmite, claro, buah, é que me está falando a música, o sea, a batería me está contando cousas, é como, joder, claro. non preciso que me cantes Nos ti algo. Nos por eso neste proceso cando se involucrou Víctor foi sobre todo un pouco por eso, porque a nivel de armonía eu non sei moito de armonía, sei bastante pouco, agora sei máis. Pero claro, as variacións de acordes, do que queiras transmitir, aí sí que lle botamos mogollón de tempo tamén, e sobre todo, pois, el decíame, na letra, no tema, que dis, para saber se é algo alegre, algo triste, para o acorde que lle metamos, pois, que sea máis alegre, máis triste, pois, tamén eso, ao final a música transmite moitas cousas solo pola armonía, non? Por iso che decía que esa Jota das Fontes, xa verás, é algo bueno, que sí que che pon os pelos de jaliña sin, non está ninguén contándoche nada, coméndoche a olla, como a min. Pois poñerei aí pa escoitalo, que ademais eu creo que sempre fago esta pregunta de recomendacións, é unha das habituales, non tanto porque a xente que Mm, escoita isto, senón para min que me gusta despois poñerme a escoitar o que me sí. decides, así que isto vou no... Pois xa che digo, ese dos Tempés está guai, o disco, sí, sí. Eu, claro, xa non me cadrou moito, sabes, de velos en directo ni nada, pero bueno, todo o mundo me dixo que era un grupo máis punky que hubo nunca en Galicia. Bueno, tampouco, si escoitas este tema non vas a decir, estos non creo que sean los más Bueno. punkis, pero bueno, pues sí. Oye, pero que jodido é cando escoitas un grupo, te recomendan un grupo, chegas a algún artista en cuestión, escoitas e diste, buah, como me flipa, como mola, e despois vas a mirar e diste, buah, o grupo desfíxose fai 5 anos, ou xa non está, e Que como, botada. mierda, ahora quero ver isto en directo, e non vai a pasar, ou a priori non vai a Xa. pasar, e como, por qué? Xa. Sí, lévame pasando a min con, non sei, con Ramón, sempre que topa alguén que diga, pois eu ainda vi os Ramones unha vez que estuveron, bueno, E ti, pois, non pois che te preguntei, podías non, callar. claro, te pregunté se los viste, no, pues entón non me digas ese dato, non é necesario que me contes eso. Eu son un pouco dese, entonces sempre me gustou ir a ver, pois bueno, ven Marky Ramone como unha banda, pois vou a ir, porque xa é como Sí, casi, no, sabes? no, non é Ou, exactamente, pero sí. claro, este verán que, bueno, non vin a moita, este verán non me moví moito en tema festivales así, pero vin aos Death Kennedys tamén, fun a Coruña e no Playa Club. Tamén eran, bueno, dous que quedan dos Death Kennedys, pero bueno, ao final é como Death Kennedy, check, por lo menos os dos que están vivos. A ver, a min pasoume unha das bandas que máis me gustan é Super Submarina, este grupiño de Jaén, que todo o mundo sabemos o Sí, que sí, lles sí. pasou. E claro, dous deles ahora están noutra banda, que Ah, é é verdad, Melifluo. que movida lles pasou esa peña, Que tío. eso Fua. ten, eso é joder, o sea, porque ti acabas a banda porque dis ti, bueno, queremos acabar a banda, queremos acabar o proxecto porque nos levamos mal ou porque queremos que acabe, como tantos proxectos que acaban, non? Pero cando tens que rematar Sí, porque hai unha movida así, cuidado, porque eso foi o do Foi accidente, o do non? accidente, sí. Ah, porque eu non o sabía, e vino cando se entrevistou o Broncano aí, e flipei, e despois busquei un pouco, e flipei, ten que ser, buah, Mm. para para cada un, non, pero despois como sensación de banda, a cousa loquísima, sí, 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 sí. e dous deles ahora están noutra banda que se chama Melifluo, que tamén con xente de ali de Jaén e tal. Claro, Mm, esta nova banda mólame, non ten nada que ver con Super Submarina, ten outro estilo, mm. non? É un pouco máis rockero, un pouco máis potente, pero claro, fun a ver esta banda e dous deles de Super Submarina están tocando nesta banda. Claro, para min foi como, vale, estou vendo a outra banda, pero estou vendo estes dous e foi a sensación de, bueno, non sei que a Super Submarina non os vou a ver nunca, vai ser complicado que pase porque o cantante o pobriño non quedou nada ben pero parece moi guai o Xa, que xa, fan, a idea de como o cantante non está, Super Submarina non volve, non xa. volve, que eso tampouco é fácil tomar esa decisión,
apartamos todo. Sí, Eso é complicado. sí, sí. Claro, ademais, porque creo que tamén, bueno, a nivel de salud, que non quedaron todos No, guai no, no, tampouco, o cantante non está, é o que peor quedou. de memoria, non, Sí, é o que lle faltaba é menos, o que lle é que faltaba eso a ten que memoria. ser unha locura, O sea, ten que ser unha ti locura. imagínate o que ten que Que ser. te acordes de movidas pero non te acordes, ten que ser unha... El contaba nunha entrevista, dicía que el vía, claro, a parte do seu foi cando estaban no alto, estaban xa para despegar por completo e ser das bandas Sí, sí, máis sí, importantes de España. E ten que ser jodido que ti teñas un accidente, vexas actuacións previas xa con miles de e personas non e non sepas. sepas e digas, vale, soy yo porque me estoy viendo aí, pero no sé que no sé qué cojones ha pasado, o sea, te imagínate, Eu, ¿qué pasa? así dándolle un toque de humor, porque sei que é unha cousa chunga. A mí tenme pasado, de dicir, mira, se non é polo vídeo, non No, sei que estuve ali, pero bueno, é bueno, porque eu sou medio rastafari, no, pero claro. a min te me pasado tamén, mira, hai unha Era por historia. darlle un toque de humor a movida que sí que ten que ser super hardcore, de, oye, e todo eso, pois, buah, Pero ter mira, aí unha super laguna na cabeza ten que ser douche brutal. unha Xa anécdota. jode cando te borrachas un pouco e non te acordas do día anterior. Douche unha anécdota. Caudal Fest do ano pasado, creo que foi, ou fai dous. Eu estou no festival, tal, sen problema. Bueno, vou desperto o día seguinte, cero resaca, cero dolor de cabeza, cero todo. Vou coller así a roupa, non? Quero quitarme a roupa, tal, tiño pijama, estaba na casa do meu irmán. E toco a roupa e digo, hostia, esta roupa mollada. Estaba todo empapado e dicía, pero eso non choveu a noite anterior. Que pasou aquí? Tal, joder, que pasou? Non me lembro de nada, non sei que collo o teléfono, poñeme a mirar e véxome que teño vídeos grabados de Barry Brava, terceira fila, que era a última actuación do festival, terceira fila, caendo chuzos, eu grabando tal, e digo, claro, por eso estaba Por eso está mollada a mollado. roupa. No, cero, o sea, cero Xa, idea xa, xa. de eso, cero idea de eso. O Sí, sea, sí. y é Pois jodido, sí. como decías ti, É ver si jodido xa solo ese detalle, non sei como pode ser esa outra cousa que estamos falando, wow. Ten yeah, que ser duro, wow. por poñerse o peche final a Mm. conversa e darlle un pouco un toque distinto ao que levamos falado e a isto, que lóxicamente é unha cousa preocupante, pero tamén creo que a vida tamén hai que tomala con un poquinho de humor, non hai Sí, tentar joder. darlle a parte Eu positiva. son, eu son desa idea tamén, de que ante todo sempre un pouco de bo humor, boa cara, Ai, sempre axuda máis a levar as cousas de mierda que hai na vida de hoxe. lóxicamente, tía, se coincidimos cos de Superman, non lle vas a contar de primeiras as cousas así con humor, hai que ter o Está respeto, claro, está claro. pero creo que hai que tomar cousas incluso as propias, non? Como estamos falando, as cousas con humor, Mm. porque nunca sabes onde, ou como vemos, onde vas a acabar e mira, Home, hai que ter alegría que xa bastante jodido estamos por moitas cousas, hai que darlle un poquinho de humor. pois sí. Mira, vouche facer o test da Canle que Mm. facía na cuarta tempada, deixei de facer, e como sempre estou dicindo, agora volvín a facelo porque me parece o peche máis O da pizza fría, no, pizza fría. Sí, Ese es el mío, vale, ok. Volvéstelo a facer porque deixaste de facer. deixei de facer porque chegou un momento que dixen, que me cansa facer, non me cansa, pero dixen, Fallaste. pensei que eras estúpido, despois un día fixo de casualidade nunha conversa como esta, que foi un pouco máis Mm. reflexivo, máis tal, de casualidade o fixen, e de un momento gracioso dixen, mira, isto é estúpido, e aínda que a xente xa o fixen, pero, pois como foi Broncano pregunta sempre as mismas, pois vou non volver a Sí, facer, sí, sí. que hai que Vale. darlle, me gusta, joder, hai De que, feito, eu ves que me acordaba. ten que ser, así que vamos a volver a facelo porque a xente cambiamos e a veces Veña. tes idea, co cal, hai que cenar, entón hai dúas opcións, que é cereales con leite ou ir a un restaurante a comer a túa comida favorita, pero chovendo moitísimo e con que os restaurantes de condicións higiénicas son un pouco cuestionables. Cal das dúas cousas prefires nestes momentos? Quedarme na casa, creo, eh. Se hai opción de pedir a domicilio, bueno, pero no, quedaríame na casa. Así como me planteas, acabo de dar unha pereza ir ao restaurante. E a máis importante, Sí. vale, quedar na casa, tomas os cereales con leite, pero que vai primeiro? A Sí. leite ou os cereales? Vai primeiro os cereales e despois o leite.
Por qué? Bueno, espera, depende do cereal, eu creo. Por exemplo, se fora máis cornflakes ou así, botaría primeiro os cereales e despois o leite. Pero se fora un chocapic, por exemplo, ou ese estilo, creo que botaría o leite e despois os cereales. Creo que se son de chocolate, influe no orde dos produtos. É que non é o mismo se teñe se o cereal ten un sabor añadido de chocolate ou ben recheo tal, como se o pillas antes e pilla máis sabor da leite ou se ablanda máis, xa ese Claro, cereal perdeu o valor que ten, que é ese chocolateado, ese crujientito, o mellor que se es, un chocolate un cereal crujiente se está moi empapado xa non se pode comer. pois sí. A miña resposta, pois sí, dependería do cereal. Así unha resposta ben gallega. Vale, depois dou o resultado final se é psicópata ou non, pero bueno, vai ben a cousa. Pizza fría, que Pode ser que dé positivo. aquí está a clave, porque a segunda ten que ver ca pizza, non? Xa como dixeches, ti estás aí, pois estás ca banda, por exemplo, estades aí compoñendo todo o día, tal, cenades unhas pizzas, e despois ides a un concertiño. Volvedes tempraniño, non? Como dicíamos que agora xa non estamos para volver tan tarde, pero bueno, volves de madrugada, así 2, 3 da mañán, bueno, sempre volves un pouquiño con fame, non? Sobrou pizza da noite anterior, Sí. se come esa pizza ou non se come esa pizza que sobrou? Cómese esa pizza fría e ademais é algo que me encanta, a pizza fría. Eu si podo cenar pizza, podo deixar un cachiño, pero o día seguinte pola mañá co café, tomarme un cacho desta pizza é unha das cousas que máis me gusta. Sí, eso ou un pincho de tortilla, pero aí. É fría, é frío tamén o pincho de tortilla, nada de quente tampouco. Correcto, correcto, sí, frío tamén. Claro, que son Buah, cousas que desayuno de los campeones, ese desayuno de los campeones. a min é curioso como hai xente aquí que me defende quentar a pizza. Me di, no, meter no microondas, meter na air fryer. No, no, a pizza é un Uf, alimento que se quenta no seu momento, porque se quenta no seu momento, xa está. Non mm, quentas dúas xa veces as está. cousas, non funciona así. No. Non é. No, a pizza. Sí, eu creo que no, pero bueno, de menos no microondas ou algo así. Sí. Sabes que Como moito, se a queres requentar un pouquiño no forno para darlle un toquito de calor, pode chegar a entendelo, pero si, esa parte si, mm, que igual aí non non se vamos perde foder tanto. a pizza. Ti sabes E que ademais, como persona baja, pois fría, directamente. aquí pasou xente que me recomendou, como por exemplo Iago Blanco, produtor e técnico Sí, de Rapas, de Capital e de moita máis xente, Grande Amore, que estaba tamén con él, bueno, unha institución mm, para min no mundo da música, que pasou por aquí e me dixo, no, microondas, poslle un vaso de auga e eso queda crujiente, non sei que. Eu un día, pois o que falamos, non? Que chegas e non sabes por probaste. qué. Eu un día dixen, cheguei así un pouco contentiño e tal, dixen, vamos a probar o que me dixo o Iago. Eu non sei cabe a posibilidade de que eu tirase o vaso en riba da pizza, eso pode pasar, pode ser que pasase. Eu sei que metín o vaso, metín a pizza, puxen uns minutiños como el me dixera, saquei a pizza, Mm, aquelo estaba máis blando que nunca. Pode ser que eu tirase o auga en riba da sí, pizza. sí. É probable esa cousa, pero dixen, por qué? E non a puiden comer, non a puiden comer, dixen, Cajaste acabo de este desperdiciar. Yago. Sí, non, cagueime, pero se dixo varias veces de, tío, dime, joder, e por que me faz caso? Eu, porque me dixiste tan convencido de que con eso quedaba crujiente que dixen, Xa e está. por que non? Vamos a probar. E non, e Pois non, mira, e non caeu, e non caeu. Mira, última pregunta, tortilla de patacas, cebola, con cebola ou sin cebola? a min gústame con cebola, sí. Gústame con chourizo e con cebola. Cada vez gústame así que leve máis cousas. E hai unha que fago que está moi boa, que, bueno, eu tamén cociño moitas cousas veganas. É unha tortilla que me sale moi ben, que é tortilla, bueno, sin ovo, vai, con fariña de garbanzo, e métolle espárragos trigueros, tomates cherry, cebola, bueno, así, o pemento, bueno, así como Mm, con todo eso. É unha receta guai, sobre todo en verán, se non queres arriesgar co ovo de leválo por aí en bocata, playa, o que queiras, pois é unha receta de puta madre, sí. oye, Ou a peña que non pode comer ovo. nin tan mal, cuidado. Cuidado, Cuidado. son cocinillas, Pois, oye, pois se non é un churrasco, se vas ao Sado Mar e non é un churrasco, me levas esta tortilla tamén me sirve, tamén me vale, Bella, firmo, firmo. Sabes que eu era un escéptico como moita xente da comida vegana, es que a comida vegana, es que non sei que, non sei Mm. cuánto, tiña, non, como isto non. Dun día que unha amiga me deu
era tortilla, era raxo e tal, que era vegano. E proveino e dixen, joder, pero a comida, cousas así feitas non Sí, veganas, dixen, é, é, coño, pero está a rico. veces son máis como tirache un pouco para atrás, pensar certo, por prexuicios o mellor, pero sí que é unha cociña, sobre todo eso, pois quitando pella que sea vegana ou pois, sea consciente deso, non sei, hai posibilidades para xente pois, que coma carne, así que tamén está ben, o que digo, pois se non queres arriesgar con ensaladilla no verán ca mayonesa, pois hai opcións de Mm. mayonesa sin ovo, sin tamén que non saben mal, ni, Eu aquí hai ni nada, un pois sí. lugar na Eu sou moi Coruña, fan, de comida vegana, sou moi fan, sí. é que eu aquí hai un lugar na Coruña que é o Majara, que teñen opcións veganas e opcións carnívoras. E ti comes a opción Sóname ese sitio. que leva moitos, 15 anos feito, un sitio pequechiño, pero moi guai, a mes moi boa xente. E as ti colles a opción vegana, o sea, que dicir, Sí, moitas veces e porque che comes din ben, que é sí. opción vegana, que senón ti comes e Sí, dis, oi, que rica esta carne, ni carne ni hostias, no, o sea, tal cual. pero Sí, te sí, sí. parece. Pero mira, última pregunta xa. A tortilla estilo Betanzos ou estilo Mazacote que poidas facer un edificio ou un punto intermedio? Mm, en Betanzos teño comido en algún sitio que demasiado, creo, o sea, que che facía falta pajita casi, pero un punto intermedio estaría ben, creo, sí, sí, sí. Sí, sí, el punto intermedio sería, sí. Pois, como xa se podía esperar, Migui, tes un pouquiño de psicopatía porque a veces prefires a leite despois dos cereales e iso é certo que hai unha Sí, justificación, pero bueno, hai un pouco de psicopatía, pero no resto de preguntas como persona normal e decente, a pizza sempre fría, aparte non dubidas neso e despois a tortilla non, que hai que meterlle cousiñas que non iso tamén é de persona normal e decente que sabe que a tortilla con chourizo, por exemplo, sempre ten máis sabor e está máis rica. O sea que, ben, persona moi pouco ben. psicópata. Ben, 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 ben. Pouco de psicopatía, bueno, intentarei mellorar para a seguinte Nah, entrevista. un pouquiño hai que ter, eu creo que un pouquiño hai que ter, tamén hai que a xente perfecta no, creo que xente Sí, perfecta máis non está psicópata ben. todavía, Non sí. está ben. Tío, mil gracias por ter pasado por aquí, por este anaquiño de charla. Tiña ganas de volver a falar contigo, ademais de encontrarnos e que mellor forma, pois, con este tona, con este cruceiro, con esta nova etapa musical e vital que estás e estades todos os que compoñedes a banda e os que van irse sumando, oxalá que cada vez máis ao proxecto, me parece que era Mm. a ocasión perfecta para volver a estar aquí xuntos. Pois nada, moitas gracias, encantado, sempre é un placer así charlar un pouco contigo, bueno, sigue dalle caña a, ao brazo físicamente, bueno, esperamos que en verán comernos un churrasco ali en Burela logo. Sería Vale, perfecto, sería perfecto. Moitísimas gracias a xente moi que ben. viu a conversa, gracias tamén por ter visto esta conversa. Como sempre digo, É que teñades bo ano 2026, xa que... claro, que teñan un bo comezo do ano 2026, que fose ben fin de ano, non, espero que a xente non se pasase que as uvas, que as uvas son peligrosas en fin de ano. No que respecta a Canle, veñen conversas chulas neste principio de ano, xente xa están moitas xa medio listas, a seguinte con Rora, un cantautor da Coruña afincado en Madrid, pero que tamén vos invito encarecidamente que vexades esa conversa porque é unha conversa das de pensar e das de reflexionar de moitas cousas e creo sinceramente que merece a pena. Vexades as conversas anteriores e chegades agora mesmo aquí a esta canle e como sempre digo xa como despedida final que é o que máis me costa despedirme porque as despedidas é o que peor levo, pero xente, se música se pode vivir, non? O corpo daslle comida, daslle bebida e hai nutrientes e o corpo vai a vivir. Pero sen música non merece a pena nada. Así que, xente, vémonos na seguinte conversa, pero vémonos sobre todo onde haxa música en directo e se esa música é a de Tona, pois mellor que mellor. Ata a próxima, xente. Chao, chao.